descenso. Non cede o Vilalbés no seu propósito de acadar unha praza entre os 4 primeiros. Sumou a terceira victoria consecutiva como local ante un Portonovo que resistiu máis de 75 minutos, pero que a derrota non lle permite aliviar a súa crítica situación. O Vilalbés dominou con autoridade, pero non estivo certeiro. Nin Nico nin Vladimir aproveitaron as ocasións. Tampouco Portonovo na súa acción máis clara do partido. A xogada aos 31 minutos é de Nel e o remate de Guimeráns. José Ángel, o porteiro menos goleado da categoría, evitou o tanto. Tras o intermedio mantívose a decoración con oportunidades puntuais pro Vilalbés. A balón parado non marcou Germán. As mellores xogadas, como esta, levaron a asinatura de Adrián. El sería protagonista na acción do gol aos 33 minutos. Non pode encarar o porteiro tras un pase longo de Omar, pero refaise ben, gaña a liña de fondo e o seu pase é aproveitado polo propio Omar para enviar o balón ao fondo das redes. O canteirán iniciou e culminou a xogada decisiva. Así o Vilalbés sumou a sexta xornada sen perder e empata cos Somozas no cuarto posto, un partido menos disputado.